Oh. Tendes mala sangue, eh? Arrenabo. A ver, penso que acertaches moitas, fallei nunha. Eu penso que se podería dicir eso. Viría bonito, vai, a dicir iso. E acertaches moitas, fallei unha. Sería o que eu diría, pero claro, eso non implica que este ben, por suposto. Cantas queres, chégame cunha. O millor eu podría dicir así, pero non quere dicir que estuvese ben. Cantas queres, chégame con unha. Dito, soame mal, pero escrito a millor é a forma correcta. Porque moitas veces pasa, é como de todos os que o dicimos todos, sí. Pero se escribe todos os. Non? Veña, eu penso que é incorrecta é cantas queres, chégame cunha. Ímolo ver. Vamos. Veña, loucura. Acertei, non? Sí. Non se pode escribir así nese caso. É dicir, a explicación é, se fora, chégame cunha cunca, estás enumerando, aí sí que pode ser. Pero se está facendo de pronome, non só pasa isto quando contrae cun con o pronome. Porque quando contrae con de ou con en, velo aí, fallei nunha, eso sí que estaría ben.